Bueno, pois continuamos. Moitas grazas a todos pola vosa asistencia. Bueno, aquí estamos o meu compañeiro Manuel Fontán e eu. Esta é unha parte da xornada un pouco distinta, non? Porque en realidade nós non somos poñentes de nada, sino que se trata de facer unha dinámica de participación donde todos falemos e construamos xuntos cal vai a ser o camiño ás municipais que é o que hoxe centra este debate, este diálogo que estamos tendo entre todas. Inda que casi todos somos da casa, todos nos coñecemos, pero como hai xente convidada, pois gustaríame simplemente facer un pequeno recordatorio daquelas cuestións que nos trouxeron hasta aquí e do punto no que estamos en este momento, en ese proceso de camiñar xuntas cara ás municipais de 2019, non? Como sabedes, neste espazo político, En Marea traballa continuamente, a colaboración é constante e coas mareas locais e o próximo desafío electoral que temos son as eleccións municipais, as que non se presentan mareas, sino que vos presentades aquelas persoas que representades o espírito deste espazo político nas localidades, nos concellos. Este camiño que hoxe continuamos aquí, abrimos este debate xa para plantexar cal debe ser un pouco a metodoloxía de agora a maio, xuño do ano 2019, iniciouse xa no mes de febreiro con aqueles encontros municipalistas do que participades moitos e moitas dos que hoxe estades aquí poñendo un pouco sobre a mesa, traballando cooperativamente sobre aquelas cuestións que nos unían, inda que cada un ten autonomía e traballa de xeito totalmente autónomo na súa localidade, pero evidentemente compartimos os mesmos principios básicos, os mesmos principios éticos nos que todas nos referenciamos e entendíamos que era bo para todas facer un traballo conxunto e mostrar que a alternativa que ten Marea Pontevedra ou a alternativa que plantexa para o seu concello en Marea Ponte Caldelas ou a que plantexa Lugo Novo é a mesma idea de país e a mesma idea transformadora que levamos ao noso concello a través de todo o territorio, non? Despois deses encontros municipalistas onde puxemos en común aquelas cousas que nos unían e como entendíamos que debíamos cooperar, colaborar, non? Volvemos a esa idea que decía antes Gonzalo e que se repetiu ao longo da xornada de onte e ao longo desta mañán de cooperación frente á competencia, non? Decidimos visibilizarnos xuntas nese documento que construímos entre todas e que tamén foi aprobado no plenario de marzo de Marea e decidimos emprender un camiño no que poñer en común todos aqueles recursos, todas aquelas sinerxias para facer desto un movimento máis amplo que chegue a todos os concellos e poder fortalecernos entre todos, non? É certo que as mareas locais foron xurdindo e siguen xurdindo no país grazas a esa ilusión, a esa esperanza que trouxeron os gobernos do cambio e que tamén traen as mareas que non están no goberno, que traballan dende a oposición ou que ainda nin siquiera están nas institucións. Todas esas oportunidades que temos debemos traballalas conxuntamente e achegar eses recursos, esas ideas forza, ese traballo que xa temos feito, que foi exitoso, tamén aprender dos erros e ir facendo conxunto e poñer todo en común para que esas diferentes velocidades de xurdimento das mareas locais pois se aproveiten deses recursos, dese traballo común
e encarar as eleccións municipais de 2019 coa maior forza posible para que teñamos o maior éxito non só no ámbito local como se fixo no ano 2015, que era un momento moi incipiente destas novas formas de facer política, desta alternativa que nos plantexamos, sino tamén de sumarnos para chegar ás diputacións provinciais. Unha vez explicado un pouco cal foi o camiño ata este momento, como decía tamén antes, creo que é o momento de definir a metodoloxía que nos leve a cadar ese éxito electoral e social de cara ás eleccións municipais de 2019. E entendemos que debemos traballar en dúas grandes liñas. Debemos, por unha parte, traballar en clave de formación, de fortalecemento interno das nosas organizacións e de ver cales son aquelas cuestións que agora discutiremos entre todos que serían importantes para nós na área formativa. Pois, por exemplo, compartir recursos de marketing político, comunicación política, coñecemento do funcionamento da administración local, porque, polo que decía antes, hai algúns que xa temos experiencia dentro das institucións, pero hai compañeiros e compañeiras que todavía non están a medio camiño en ese paso do que falábamos onte do activismo ás institucións. E, aparte desa liña de formación, tamén está a cuestión de definir aquel banco de ideas, esas liñas programáticas que nos unen a todos e que despois trasladaremos cada quen ás súas localidades. Por poñer simplemente, que xa digo que isto non é unha ponencia, sino por poñer algunhas ideas sobre a mesa, creo que deberemos traballar en diferentes ámbitos. Deberemos facer charlas monográficas, como apuntaba Herminia, aprender efectivamente das tribus, dos expertos, da xente que nos pode aportar moitas cousas e darlle contidos a esa idea de país que temos e con ese grao de profundidade, pero debemos tamén traballar en dous ámbitos que son importantes para nós. Por un lado, o ámbito sectorial, traballar por áreas. Para iso xa empezamos a andar ese camiño coa constitución das mareas sectoriais, que dende Mareas se foron poñendo en marcha dende o ano 2017 e que finalizou agora esa posta en marcha de mareas sectoriais e grupos de traballo en xuño deste ano, donde están convidadas a traballar todas as persoas inscritas en Marea, pero tamén é moi importante porque está aberto a toda a sociedade. Calquera persona que quera aportar nunha determinada área pode traballar dentro das mareas sectoriais e así nutrir e ter esa relación directa cos movementos sociais, coas persoas, coa cidadanía e facer este traballo de xeito colaborativo. Pero, por outra parte, non só debemos traballar en áreas temáticas, sino que entendemos que isto é unha alternativa de país. O país diverso e temos necesidades comuns, pero tamén temos necesidades específicas. Non son o mesmo as mareas da ría, as mareas da costa, que as mareas do interior. Compartimos unhas grandes liñas programáticas, pero hai cuestións de ámbito supramunicipal, territorial, que poden ser a nivel de bisbarra, pero que pode que non coincidan exactamente coa que é a denominación dunha bisbarra, que tamén deben ser tidas en conta. Entonces, creemos que, ademais dese nivel de traballo sectorial, debe haber un nivel de traballo a nivel territorial, sobre o que debemos falar e discutir agora. Entón, creo que estas son as grandes cuestións sobre as que debemos traballar e facer unha proposta metodolóxica para chegar co máximo éxito ás eleccións municipais. Despois podemos debatir sobre eso, pero o certo é que xa hai
persoas, hai mareas que iniciaron ese camiño, que xa levan andado, teñen unha estrategia, teñen xa un programa que poden compartir coas outras mareas nesta clave de colaboración. Entón, para empezar a debatir sobre cousas concretas, agora Manolo Fontán nos vai a explicar un pouco cal é un modelo que podemos seguir, sobre o que podemos debatir, podemos facer achegas, de encarar o que é uns comicios electorais como é o caso de Marea Pontevedra. Grazas. Bo día. Non sei se escoitase. Bueno, eu cada vez que vexo unha fotografía, unha imaxe dunha casa antiga desas, dunha antiga escola rural unitaria, veñeme ao recordo os meus avós, unha tía miña tamén, eu son de familia de mestres, todos, e de mestres, pois, moitos deles rurais, que facían e xogaban un papel, pois, moi de administración local, que dicir, eses mestres rurais no sentido do que ten a administración rural e que quero, digamos, reivindicar ou poñer en valor, non? Que a primeira liña de batalla da administración, o contacto directo coa xente, o que resolve os problemas moitas veces de diversa índole, aquel que ten pois os concelleiros, os alcaldes ou funcionarios municipais que son os que primeiro atenden na proximidade á xente e que fan unha labor directa de resolución pois, dos problemas, mesmo dos conflitos, moitas veces máis aló pois, das súas propias competencias, como os mestres pois, do rural, os mestres estos das escolas unitarias, non? Pois fan tamén moitas veces preocupándose pois, das familias ou da vida dos nenos, das nenas e dos nenos. Non? Nos iniciamos un camiño unha vez pois dimos, digamos, como se di, o pistoletazo de saída, pois a través dunha asamblea onde pois acordamos dúas cuestións, digamos, formais, esenciais, primeiras, que son a data de celebración das primarias, non? Primeiro para a cabeza de lista e despois o resto da candidatura. A partir de aí, e coa elección de Luís Rei, que, bueno, temos a gran sorte de contar con Luís Rei como cabeza, como o noso candidato ás eleccións municipais, pois xa trazamos unha liña de traballo que é basada nel como candidato, na súa figura, non? É dicir, que é esta que se recolle aquí de o mellor alcalde o Rei, non? E que xa é toda unha liña de traballo que iniciamos ao redor pois, do seu coñecemento, que xa é crecente na cidade, non? Pero reforzando pois, esa idea do coñecemento e do seu contacto directo con diferentes ámbitos da sociedade pontevedresa. Paralelamente tamén puxemos en marcha pois, o que se chama Camiño 19, que é consecuencia pois, de un análise, un documento estratégico que elaboramos e que é un documento vivo, evidentemente, iniciamos nese momento e que trata pois, de recoller... Vamos a ver se aquí... Si aquí pasa... Aquí, perdón, está... Trata de facer pois, un análise do contexto, por unha parte do contexto que nos vemos político exterior, aí, recollo algunhas cuestións moi esenciais do documento, como a idea de traballo, como dixo Ana. Onde, por unha banda, vemos a situación de volatilidade política, de inestabilidade, que todos vemos nos últimos tempos, é dicir, como cambian as cousas dun día para outro, prácticamente, que estamos sometidos a esa dinámica. E, por outra parte, tamén unha realidade en Pontevedra onde hai un esgotamento, xa despois de case 20 anos de goberno, e, ademais, máis aló de certas ideas ou estereotipos que poidan, en certo momento, funcionar por aí, a realidade de Pontevedra é que é un goberno que
que privatiza prácticamente todos os servizos, que recibiu un premio polo exiguo gasto social que adica, o Premio Corazón de Pedra, onde hai un sistema de aparente participación cidadá que se denominan consellos parroquiais, pero que na práctica ten un fondo clientelar, onde temos un plan xeral de ordenación municipal que é do ano 89, e onde hai diversos conflitos de inseguridade xurídica, etc., por todo eso, onde estamos sometidos a grandes pactos en cuestións esenciais entre o partido que goberna e o Partido Popular por temas que para nós son aberrantes, como é a ampliación da depuradora da edar de Praceres, de Lurizán. E, polo tanto, a partir desa reflexión tratamos de convertir esas amenazas ou todas estas amenazas en oportunidades, a través de buscar asegurar o noso espazo electoral nesta dinámica tan inestable, potenciar a marca de Marea Pontevedra, incidir no noso discurso propio, identitario, ético de radicalidade democrática, fortalecer iniciativas parlamentarias, estreitar a cooperación con Marea, como xa comentou Ana, fomos os primeiros en asinar o protocolo, que para nós era unha cuestión esencial, estar dentro do paraugas de Marea, e de que efectivamente exista ese proxecto de continuidade de país, de estar claramente dentro dese proxecto de país. Pero, por outra banda, tamén entendemos que hai unha fortaleza importante en ter un perfil propio da campaña, non ter unha identidade propia, local, que nos separe deses conflitos políticos, das dinámicas da política estatal, etc., que nos permitan manter esa fortaleza propia. E unha cuestión aí que sempre incide aí Xan Hermida sempre, e que tal que é aquelo de non pensar en elefantes, ou como di ele, que dicir que centrarnos na nosa xenda, porque nós en Pontevedra verdadeiramente estamos nunha situación que non temos capacidade ou temos moi difícil loitar contra todos os mecanismos mediáticos que o goberno municipal ten, con un investimento que ronda case os 3 millóns de euros, un gasto en publicidade, en prensa, en propaganda, de case 3 millóns de euros ao ano. Polo tanto, temos moi complicado, en moitas ocasións, ocupar un espacio mínimamente digno, como nos corresponde na prensa local, a pesar do noso traballo. Pois no contexto interior, contamos con dúas marcas consolidadas, a de Marea Pontevedra e Luís Rei, e, ademais, contamos coas mareas da contorna, coa idea clara de traballar, de dar o salto ás deputacións dentro do paraugas de En Marea, é algo que temos discutido e que está claramente aprobado e estamos traballando nesa dirección. Traballar en combinación con En Marea, mellorar a participación de novos activistas, o mesmo problema que teredes en moitos sitios de mocidade e das mulleres, da participación, que tratemos que incidir e revisar o programa para adaptalo de 2015 á actualidade. Como vos dicía, como consecuencia deso estableces unhas liñas fortes que tratamos de que sexan o máis fortes posibles para contrastar o noso proxecto. Frente ao que nos chamamos o modelo da cidade para a xente, pero sin a xente, nos formulamos o modelo de facer cidade coa xente. Onte falouse aquí de todos os procesos sociais, de como facer cidade, o dereito á cidade, os procesos sociais na cidade. Nos entendemos que o que se fai en Pontevedra é sobre a base dunha idea propagandística, sobre unha serie de estereotipos que no seu momento estivo ben, e foi un avance a peatonalización da zona monumental de Pontevedra, pero que nestes momentos estamos vivindo nun día da marmota, onde temos sorte de que semos unha cidade de 50.000 habitantes e non unha cidade de 200.000 habitantes, senón estaríamos posiblemente sufrindo os procesos de gentrificación, de separación entre barrios máis sentirse vivir os suburbios, pero temos a sorte de ser unha vila prácticamente onde non se dá ese proceso, senón as políticas que se están facendo moi posiblemente irían nesa dirección. Formulamos ideas de transformación estrutural, isto é importante, porque a pesar da idea que poida haber de Pontevedra, abrir Pontevedra ao mar, o pexón é unha cuestión que falábamos antes, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. O problema que hai é que é algo necesario actualizalo, xenera moitos problemas, non
pero non dá votos, máis ben quita votos, non? Entón, quer dicir, a fórmula onde tratamos de facer pedagogía con todo isto e con propostas concretas, non? Propostas concretas que, se temos tempo, me gustaría que a mirásemos, que visionástes un vídeo no que participou César Portela cunha desas ideas fundamentais de un novo pexón que é abrir Pontevedra ao mar, non? Recuperar, pois, e os de sair a Lourizán a ver, pois, todo o despropósito de barbaridades que se cometeron en Lourizán, pois de invertir a situación e de unha nova relación de Pontevedra co mar e coa ría. Unha Pontevedra aberta, xusta, ben xestionada dende o público, coa xusticia social e territorial, con unha maior equilibrio de servizos entre o rural, que ven decrecendo en Pontevedra, tiña hai 20 anos prácticamente o 40%, hoxe está no 25% de poboación no rural de Pontevedra, eso que parecía dos que falábamos aquí, de Becerreá, ou da Agudiña, ou de zonas de Forcarei, ou de zonas do interior da provincia de Pontevedra, pois, curiosamente, tamén sucede de outro xeito, indudablemente, en Pontevedra. Plan de emprego, de transporte, de deportes, outras liñas que xa están traballadas, e, por suposto, a participación e transparencia, a remunicipalización, a limpeza e a ética na xestión como un elemento esencial. Entre esas propostas, por citar algunhas das que xa se elaboraron, se presentaron, pois está, como os decía, a Praza do Mar, se contou coa valiosísima participación de César Portela, que sabedes que é un dos máis universais, arquitectos do país, e que temos a enorme sorte de contar con el como mareante en Pontevedra, e que Portela, se ben nos últimos anos participou da transformación de certos edificios en Pontevedra, despois de moito tempo sin que se contara con el, pois edificios moi importantes en Pontevedra, como o Mercado, como a Facultade de Belas Artes, antigo cuartel de San Fernando, ou este edificio que está en fronte, que é a antigua sede de Caixa Pontevedra, que son edificios referenciais para todos os que nos criamos en Pontevedra. Pontevedra, penso que ten unha certa débeda con Portela, que é un lugar, un espazo público importante de transformación urbana, non ten a participación, non contou nunca coa participación de César Portela. Entón, nos queríamos unir estas dúas posibilidades, estas dúas ideas que se fixo a través desta proposta da Praza do Mar. No ámbito do transporte, Pontevedra non ten transporte público, a única cidade galega que non ten transporte público, fíxose contando coa participación de Xosé Constenla, Juanma Cernadas, que é un economista tamén de Marea Pontevedra, pois unha proposta de transporte público para que Pontevedra poida contar cun transporte público como necesario nesta cidade. No ámbito do deporte, que é outro dos sectores do que falaba Ana, de fortalecer sectorialmente, e que nos miramos que é un sector tamén feble, que non temos implantación, pois tivemos a sorte de contar con Alberto Gibay, que foi adestrador do Pontevedra, e que se fixe un plan de deporte con unha idea fundamentalmente social, non de infraestructuras. Quer dizer que aquí é curioso con que continuidade se heredou a política de campos de erva sintética no momento que se chegou ao cambio, que se produciu un cambio na Deputación, pero certas políticas manteñen unha continuidade casi total. Entón, estánse facendo en Pontevedra, pois non sei, corríxeme Mari, pero non sei, son 2 ou 3 ou 4 campos de fútbol de erva sintética, só campos de fútbol, que está ben, que se apoia o fútbol, pero nós queremos que a filosofía tiña que ser outra, tiña que ser multideporte, tiña que ser con outro concepto, se fan ese tipo de investimentos, e entón isto é un pouco relacionar o deporte cos diferentes idades, o deporte, o apoio ao deporte feminino, pois o deporte natureza tamén unha parte de relación cos parques e co contorno de Pontevedra. Por outra banda, tamén, como vos dicía, estamos traballando a través do mellor alcalde o Rei unha serie de conversas que son de liñas específicas
de sectoriais, pois, por exemplo, aquí, con Mariquiña Lores, que é un referente na defensa da sanidade pública, pois o tema da sanidade pública, que están, bueno, na web de Luís, con Xaime Toxo, en relación coa cultura, ou con Pepa Vázquez, pois, en relación ao benestar social e igualdade das persoas. Bueno, e con todo isto, pois, se temos tempo, podemos ver o vídeo, non sei se temos tempo. Bueno, eu creo que abriría primeiro o diálogo coas persoas que están, non? Porque simplemente éramos meros introductores de un pouco cal era a situación, cal debía ser o traballo de aquí a 2019 e cales pensábamos nos que podían ser as liñas de traballo que había que abrir, pero en realidad o que temos que e el presenta pois un modelo, non? Un modelo que pode servir e que pode servir ou non, que pode haber cousas que se podan adaptar a Ponte Caldelas ou que se poden adaptar a Lugo e cousas que non. Se trata de poñer estes recursos que algúns xa teñen traballado para o conxunto do espazo das mareas municipais, non? Pero eu case prefiro abrir agora o debate e sobre estas cuestións que poñemos sobre a mesa, que realmente todos os que participamos do espazo digamos cales son as necesidades que temos e como creemos que debemos facer ese camiño en esas dúas vías que eu mencionei ao principio ou en outras que eu non mencionei e que poden ser interesantes para traballar para o conxunto do espazo. Cristina. Hola, bons días a todos e a todas que ainda nos saludaran. Ben, estamos falando de camiño ao 19. Eu diría que tiñamos que mirar que para que o camiño ao 19 o para que, porque a meta non é o 19. Eu penso que a meta ten que ser moito máis alá. E para iso tamén tiñamos que valorar o que saiu no 2015 e o traballo que se está a facer. Aquí estamos, creo que varios concelleiros e concelleiras. Creo que, o digo sempre, a honra e a responsabilidade que conleva ser un representante da cidadanía en calquera administración é algo que temos que pôr en valor. E pôr en valor non só esa honra, esa responsabilidade, sino todo o traballo que estamos levando a cabo. Esa, creo eu, que vai a ser a nosa mellor campaña electoral ou publicitaria, como lle queramos chamar, o traballo que se está a facer. E o que nos queda un ano para seguir traballando. Bueno. Manuel, Roy. Primeiro que me quería felicitarvos porque vin uns nomes aí que me logo son ilusionantes e non só porque sean amigos meus. A medias. Vale. É dicir, me parece que o fixese de César e de Mariquiña son fantásticos. Enhoraboa, de verdad. Non só porque sean amigos. Terá César é un referente políticamente moi importante, por exemplo, en temas urbanísticos, non? E Mariquiña, pois, en temas sanitarios. Quería señalar, no meu punto de vista, de que vai máis para en Marea en sí mismo que para vos, non? É dicir, eu penso que, digamos, independientemente de preservar, defender e impulsar a autonomía das mareas, é dicir, todo eso, digamos, as mareas non van a poder desempeñar un bo traballo municipal si antes non cambian unha serie de cousas que penso que debe asumir en Marea. Estou, por exemplo, falando do tema financiero, da financiación autonómica, ou municipal, perdón. Tedes que desde as mareas, digamos, reclamar que haya un modelo de financiación local, porque o financiamento local, senón, porque non, vos os proxectos non logrades poder levar adiante. Non só falo, por exemplo, da lei Montoro, senón moitas cousas máis. É dicir, este tema é central. É importante que, digamos, que tanto en Marea como as mareas asuman que temos que ter colectivamente un proxecto de financiación local, porque senón os proxectos os estades vendo os grandes problemas que teñen os concellos do cambio para levar as súas accións adiante porque non teñen recursos.
E, por exemplo, o tema de financiamento local é tan importante. Por exemplo, hai un amigo común que fixo un traballo sobre, se me estendo me cortas, que é moi importante sobre o tema de financiación local, que, digamos, como se financian os concellos. Eu diría que as mareas, a propia Marea, establezca un sistema diferente, porque, por poñer un exemplo, nos recursos e nas inversións, as subvencións e as transferencias compoñen o 80% do gasto dos concellos. Eso é discrecional, absolutamente discrecional. Aí está a base do caciquismo, porque os recursos propios son moito menos escasos. Se se fai un listado, por exemplo, da distribución municipal dos distintos gastos, se está vendo, e lamento se hai xente do bipartito que se me enfada, pero como hubo cambios en función de, digamos, da cara política dos concellos. É dicir, con isto que reivindico, que as mareas asuman e traballemos, hagamos unhas jornadas ou algo así, no tema de financiación autonómica, local, perdón, é fundamental. Senón, sin eso, calquer promesa electoral, tedes as probas, é dicir, que acaba de pasar a Madrid, a Barcelona, que son atomentos gordos. Calquer proxecto que queramos gravar adiante vai estar, digamos, moi limitado. E, pois, tamén, digamos, outros proxectos, é dicir, por exemplo, o tema, e vos aí podedes, tendo a César, moi importante, é dicir, trasladar a, digamos, vista desfeita que hubo neste país, trasladar das mareas un novo modelo de urbanismo que parta dos concellos. E vos aí, como Pontevedra, tendo a César, podedes, digamos, darlle clases ou asesorar aos concellos no tema do urbanismo. Me alegra moito que este é un tema no tema do emprego. Se desconoce bastante o papel tan decisivo que poden ter os concellos no tema do emprego. E despois, digo, no tema do medio ambiente, onde tamén tedes o tema del nos ás rías. Con isto quero dicir, para mí todos estes planteamientos desbordan as capacidades dun concello. Si, de alguna forma, todo o que son as candidaturas en sí mesmas non levan un proxecto común nestos campos, na práctica van a ter moi difícil, por non dicir imposible. Entón, vos animo a que tus redes, tamén outros que estamos facendo, para que haya un proxecto, por exemplo, financiero común e un proxecto fiscal común, porque senón, calquer idea de facer algo o va a ser moi difícil por falta de recursos e porque os van a condicionar desde arriba co sistema de financiación. Eso é todo. Perdón, se me... Sí, queres contestar? Eso. Home, eu creo que ese tema dos recursos é fundamental. Eu podo falar de algo que vexo nestes momentos, que coñezo, que pois todo isto que se está falando tanto dos fondos EDUSI, non? E como evidentemente se está frenando toda a aplicación dos fondos EDUSI por unha cuestión puramente política, de que son as principais cidades, pois son gobernos do cambio, e polo tanto pois non lle interesou, e non sei ao PSOE, pero parece que tampouco lle vai interesar soltar corda co tema, e que van a esperar que pasen as eleccións a ver se cambia a situación, non? Eu creo que hai cuestións que, claro, nos podemos debatir, podemos ter unha idea clara, é fundamental que teñamos unha concordancia nas nosas ideas, pero dependen de outras instancias políticas, e aí é onde temos precisamente que traballar en conxunto. É dicir, aquí é onde estamos, onde estamos na idea de traballar en Marea, de traballar nun paraguas que nos una a todos, de ter un proxecto claro para todos, para todas, e que aí realmente poidamos conseguir avances, non? É dicir, poidamos conseguir avances mediante a acción política conxunta, non? Pero evidente, é dicir, o tema do EDUSI estáse frenando deliberadamente porque o Partido Popular estivose frenando porque o Partido Popular non ten grandes alcaldías e están ali, unha oficina en Madrid, no Ministerio de Hacienda, poñendo trabas e revolvendo papeles e tal, non? A xente que coñecedes seguramente deso e tal, e outro papel e tal, e o tema é que non o va a mover, non? Neste mandato moi dificilmente, non? Que dicir, non ser que o novo goberno o
acelere, non? Pero eu creo que aí hai que dar unha batalla conxunta política, sobre todo, non? É dicir, temos que ter claras as cousas, un proxecto, pero dar a batalla políticamente conxunto. Sí, bueno, eu quería un pouco ahondar nese sentido no papel de Marea, non? Isto é un espazo político, pero isto non poden ser compartimentos estancos, e é máis, os que traballábamos a nivel municipal antes da propia asistencia de Marea, aínda que eu son membro da dirección política de Marea, pero tamén son membro dunha asamblea local, participo dunha marea municipalista, e precisamente esa necesidade de que había cuestións competenciais que superan os concellos, porque en realidade os concellos non teñen competencia en moitas cuestións, non? Tamén foi o que nos impulsou a traballar para ter ese outro proxecto no que poder traballar conxuntamente para traballar, pois, efectivamente, sobre financiamento, sobre cuestións que superan o ámbito local. E iso non significa que haxa unha inxerencia sobre o traballo das mareas municipais, non? Eu creo que hai que falar dunha vez alto e claro sobre estas cuestións. Os que traballan nos municipios a nivel local o saben perfectamente, todas as mareas locais do país saben perfectamente que en Marea non se inmiscuyen nas cuestións locais, porque eles son quenes son os coñecedores da realidade dos seus concellos, os que saben o que necesitan as persoas en Lugo, en Compostela, en Boiro ou en Pontevedra, non? Pero outras cuestións non é inmiscuirse, é traballar conxuntamente para realmente facer realidade esa alternativa de país que tampouco é posible a nivel de concello se non traballamos conxuntamente a nivel galego, non? E esa é a realidade. Roy, querías falar ti, non? Sí. Bueno, bons días a todos. Falábamos agora de cooperación, colaboración. Bueno, penso que un pouquiño todas as mareas do país que temos debemos de ir na mesma corrente, non cada un que colla a corrente que queira, ao final que naven en contracorrente, bueno, non ten moito sentido, non? Recursos, en Marea puxo, ainda non hai moito recurso dunha intranet, onde todas as mareas, evidentemente non todos os días podemos estar todos xuntos, ojalá, pero hai moitos actos en todo o país e non se pode estar en todos os lados. E sí que se poden compartir cousas na intranet, por exemplo, non sei se é por descoñecemento das mareas, ou mellor que non as saben utilizar ou algo, pero sí que, por exemplo, como o tema que falaba ahora Fontán, pois este tema podese falar porque hai diferentes fíos que podes crear nun foro de debate dentro da internet e podemos estar todos en contacto. A min vir a Pontevedra son 15 kilómetros de Ponte Caldela, sabe? Pero bueno, teño aquí veciños de Ferrol que evidentemente non son 15 kilómetros. Neste caso para a escola sí que está claro, pero a largo temos que traballar todos xuntos. E penso que todos estes recursos que poñen temos que ter exprimidos ao máximo, non deixar que morran, porque están postos aí e parece que nadie os usa e temos que ir colaborando, a coller cousas que podamos aproveitar, cousas que nos valgan a nós de Pontevedra, viceversa, e así, e penso que son cousas que temos que exprimir ao máximo e non deixar que vaya morrendo aí a cousa. Sí, bueno, sobre o que di Roy, pero bueno, eso, que gústame que falemos todos, eu tamén concordo contigo, creo que eso, que debemos traballar e tecer rede presencialmente en algunhas ocasións, porque é bo, non, vernos as caras e tocarnos e coñecernos e compartir espazos de traballo, pero tamén de lecer, pero é complicado, non? Vir dende Baralla ou a xente que ven dende Tui ou dende outro lugar, sempre tratamos de buscar a centralidade, pero a vida de todos é moi complicado. E vivimos no século XXI, non? Entonces, creo que debemos tratar de compaxinar ese traballo presencial con traballo telemático, en rede, e precisamente por iso, como comentaba agora Roy,
cando se deseñou a nova páxina de En Marea, existe esa intranet que precisamente para facer ese tipo de traballo coas mareas locais, donde existe un espacio, un foro, donde se poden traballar distintas cuestións, abrir distintos fíos, un pouco nesa clave da que eu falaba antes, de que se pode traballar por áreas temáticas ou por áreas territoriais, ir creando distintos foros dentro de esa ferramenta que temos infrautilizada, pero que precisamente a partir deste momento, e xa tendo claro un pouco, ou deseñando cal é o camiño que queremos, tamén, como decía Cristina, hai que poñelo en valor, e eu creo que tamén en ese sentido sería importante facer unha xornada para mostrar as nosas propias ferramentas e que todos empecemos a aproveitarnos deses recursos comuns, porque senón non ten sentido que os teñamos. Non sei que máis quería falar. Esteban e Xoan. Bueno, bo día a todos e a todas. Unha cousa bastante importante, de feito, bueno, estamos apenas falta un ano para as próximas eleccións, é o tema do programa electoral marco das próximas eleccións municipais. Para iso temos as mareas sectoriais que deberían comezarse a facer o traballo de xuntarse cos colectivos, ver que solicitan e que demandan dos concellos para comezar a redactalo, non? E que ese programa sexa o máis participativo posible. Sí, eu creo que nesa liña é na que se está traballando. É certo que algunhas mareas sectoriais xa tiñan unha bagaxe, unha trayectoria, por exemplo, a de sanidade ou a de feminismos, que xa levaban traballando máis tempo, e outras ainda se acaban de poñer en marcha hai escasamente un mes e medio. Sin embargo, incluso dentro desas mareas sectoriais que iniciaron o seu camiño fai pouco, e vou a falar en concreto da Marea do Deporte, que tamén era unha cuestión estratégica para a vosa cidade, e creo que debe ser así en todos os concellos, e a Marea de Política Social, xa nesas primeiras xuntanzas se falou precisamente de manter ese contacto co tecido social para recoller esas demandas e facer unhas xornadas que no caso de Política Social e da Marea do Deporte xa están fixadas para despois do verán, o sea que xa se está avanzando nese terreo, andando ese camiño. E eu sí creo que eso debería facerse en todas as mareas sectoriais, e tamén creo que logo de esas xornadas concretas que podan empezar a trazar esas grandes liñas, creo que debemos tamén facer como se fixo co tema de construir o que nos esperábamos para as eleccións municipais con ese documento sobre municipalismo, volver a xuntarnos e a facer encontros como os que se fixeron para o documento sobre municipalismo, que marcaba un pouco a ruta sobre esas cuestións marco, esas liñas base programáticas que deberíamos facelas igual tamén descentralizadas como se fixeron as de municipalismo, ou facelas en Compostela, ou repetilas 3 ou 4 semanas según como nos vexamos que vai o traballo, pero vamos, evidentemente esa é a liña, e ese debe ser a nosa acción inmediata a partir do mes de setembro. No. Ahora sí. Vale. Bueno, calquera que escoitara a Fontán pode pensar que María Pontevedra é un idilio, non, de planificación, e non é así, non. Bueno, eu quería comentar dúas cousas. Bueno, o primeiro, o tempo político, non? É dicir, eu creo que, a parte de que cada realidade local é un mundo, non? Nos temos a suerte ou a desgracia de estar nunha cidade onde o noso contrincante, entre comillas, non é o PP que non goberna, sino
un goberno de progreso, non? Tamén entre comillas, non? E iso significa tamén fiar moi fino, non? Porque obviamente non podes sumarte e acabar sendo a muleta dese goberno, senón acabarías non tendo acción política, pero tampouco podes acabar nunha especie de neoanguitismo de todo vale contra o bloque, non? Entón aí costa moito fiar, sempre o intentamos facer ben, pero bueno, non sempre, non? Pero esa realidade, aparte da local, hai unha realidade nacional que sí que é común, non? E eu creo que ten moito que ver co tempo no que estamos, e eu creo que o tempo actual non ten nada que ver co do 2015, non? Normalmente para mal, pero bueno, non ten nada que ver, habrá algunhas cousas que para ben, pero normalmente para mal. E creo que non ten nada que ver co 2015 e, por lo tanto, eso obliga tamén a unha reflexión en cada sitio, pero tamén colectiva do tempo político no que estamos, non? Todo foi cambiando internamente, pero tamén na contorna, non? No espacio no que nos toca movernos, non? Eu creo que hai demasiada idealización do 2015, de todas formas, quero dicir que eu creo que hai menos mareas das que se di que hai, digo, das que se presentaron no 2015, non? E creo que en sitios como Pontevedra, por exemplo, tivemos a sorte de que os motores auxiliares eran moi débiles, non? Se non, o mellor tampouco teríamos marea, non? Teríamos outra cousa ou non teríamos nada, non? Quero dicir que eu creo que esa certa idealización do 2015 está ben para construir un relato simbólico do cambio do 2015 e tal, pero eu creo que a realidade do país do 2015 a hoxe, eso, xa digo, mudou moito e, sobre todo, non nos creamos tampouco nos as propias alegorías simbólicas que de nós facemos, non? Porque tampouco son certas, non? E logo hai outra cousa, non? A ver, nós tomamos esta decisión que explicaba Fontán de ir baixo paraguas de En Marea, porque nos parecía máis coherente en este momento e a máis necesaria en este momento, partindo de que nós apostamos moito polo proxecto local, é dicir, nós non vamos a renunciar nunca a noso proxecto político local, pero tamén entendendo que non podíamos caer nunha especie de localismo donde de alguma maneira nos acabáramos convertindo nunha plataforma sin referencia de proxecto nacional, non? Pero non nos levou moito tempo porque houbera grandes disensos internos, pero sí nos levou moito tempo porque moitos reflexionábamos sobre o que aportaba ou o que prexudicaba pertenecer a un proxecto máis al lado local, non? Ese debate sí que o tuvemos, non? E eu creo que o resolvimos, isto é unha idea porque retomo unha conversación que estábamos tendo na cafetería antes, eso o resolvimos cunha especie de inteligencia colectiva, non? É dicir, nós queremos formar parte dun proxecto nacional sempre cando ese proxecto nacional obviamente non signifique problemas para o proxecto local, que ao final é o que queremos, non só o que queremos construir, sino é o que pode servir a ese proxecto nacional. É dicir, seguramente lle sirva máis ao proxecto nacional que nos teñamos a alcaldía de Pontevedra que estamos con 2 concellales, seguramente, non? Igual que o proxecto nacional lle interesa seguir mantendo as alcaldías que ten e tal. Bueno, pois en ese equilibrio nos seguimos apostando porque En Marea é unha parte dese entramado que estamos construindo, pero non máis importante que outro. É dicir, cando falamos de César Portela, de Argibay, de Pepa Vázquez, de Fortes Bouzán, de outra xente que vai ir aparecendo, é porque no fondo estamos reconstruindo o espacio ciudadano que empezamos a construir no 2015. Non vai ser o mismo. Non vai ser o mismo por madurez, pero tampouco vai ser o mismo porque moitos dos asentes políticos ou motores auxiliares que daquela nos apoyaron, seguramente agora non nos apoyen, pero tamén moita ciudadanía que daquela non nos apoyaba porque nos vía como unha especie de friquismo antilores, ou se nos apoye. Eso que queremos construir, é dicir, queremos refundar o espacio ciudadano do 2015, e aí En Marea é un elemento, pero non nin tan sequera o elemento central. Para nós o elemento central é precisamente ese círculo ciudadano que en torno a nós, de xente de moito peso na cidade, estamos construindo, e ese seguramente é o elemento motor que tamén nas outras cidades se debía de buscar. Quero dicir que ao final a nosa alianza é ca ciudadanía, é dicir, a nosa alianza non é con estruturas, é coa ciudadanía, e en torno a esa alianza con lealtad, obviamente, porque nós sempre partimos de a relación con En Marea como unha relación de lealtad, porque tamén desde o primeiro momento o portavoz nacional
amosou esa lealtad cando éramos unha especie de marea apestada, non? Que nadie quería polas connotacións políticas ou polas connotacións por libre partidarias que tiñemos, non? Entón, esa lealtad é importante, esa lealtad bilateral, pero sin perder de vista que precisamente o importante ahora son as municipales e, polo tanto, o importante é a alianza que cos ciudadanos e que a ciudadanía establezcamos. E iso non nos impide firmar o acordo dos primeiros, pero ese non é o centro da nosa aposta política, non sei se me explico. Sí, bueno, aquí parece que ao final si eu son a ponente e que estou aquí contestando as preguntas, pero eu estou totalmente de acordo contigo, pero que eu creo que sempre falamos, non? Traballamos nun espazo entre iguais, o que pasa que, pois, cada un, digamos, como nas familias, non? Cada un ten a súa especialidade e se ocupa de determinadas cousas, un pouco do que falaba antes. Hai cuestións que Marea Pontevedra non pode resolver a nivel local e que os ten que resolver ou ten que levar esas iniciativas en Marea a nivel autonómico ou a nivel estatal, pero eso non significa que o nivel estatal ou o nivel autonómico sexa máis central que o nivel local, non? Entendo que somos partes de un todo e como o propio organismo, non? Necesitamos de algúns órganos que son vitais e un non é central e o outro non. Creo que debemos entender este espazo político deste xeito e non buscar a centralidade en ningunha das partes, non? Creo que o noso éxito, que esta alternativa terá éxito se todos o temos. Non temos unha interdependencia, pero nun plano de horizontalidade, non? Do que sempre falamos. E, bueno, estou totalmente de acordo co que tú dis, que para vos, pero tamén para nós, o que importa é esa conexión coa cidadanía, non? Cos colectivos. E é certo que estamos nun momento diferente agora que no ano 2015, nun momento pois de maior serenidade, xa non estamos en aquel momento, xa sei que unha palabra moi manida, pero é certo que estamos nun momento de maior indignación e que agora o que temos que buscar efectivamente son eses expertos, esas persoas das tribus, como decía Carmen, ou estas persoas que son referentes dentro dos seus sectores e que o que nos poden aportar, como decía outro día, hoxe non está aquí porque chegará nun ratiño, María de Sanxenxo, que decía que esas son as persoas que nos poden aportar ese mar de solucións, non? De solucións para a cidadanía que o que todas buscamos. Pero vamos, que comparto plenamente a reflexión que acabas de facer. Bueno, acabo rápido. Non sei se queres entrar. Bueno, eu penso que o que non podemos perder de vista nunca é o obxectivo, e o obxectivo non é crear a estrutura que teñamos que crear. O obxectivo é conseguir facerlle a vida máis doada a xente, a toda a xente. Eso non o podemos perder e ás veces nos pasa que nos quedamos no camiño da construción das nosas relacións e olvidámonos do para que estamos aquí. Eso por un lado. E por outro lado, decir que esa proposta que non se lembro como Esteban dixo fai un cachiño, pedir axilidade en crear esas bases que van a ser común a todos, axilidade en facelo, porque setembro é aí, está aí. Pero malo é que maio tamén está aí encima. Entón nos fai falta un pouquiño de axilidade para entrar no concreto nesas cosas que decía antes. Por exemplo, é básico como se financian os concellos. É básico desas cousas que son comuns para todos, son das que temos que empezar a falar e concretar dende xa. Creo. Quería falar, Carlos? Estou de acordo contigo, Cristina. Xa o dixen un pouco antes, non? A partir de setembro, pois ver eso, cales son as nosas prioridades. Evidentemente, en Marea é o paraugas, é o que dixemos, non? É a casa común, pero, bueno, que é un traballo conxunto e vemos que hai sintonía e creo que estamos no bo camiño. Eu estou máis preocupado polo conxunto, polo proxecto, que pola realidade local.
se non houbera proxecto non estaría en Marea, pero non habería en Marea se non houbera a realidade formidable das plataformas locais. En Marea contempla, e por eso mismo, unha novidade singular, distinta. Este proxecto é distinto porque se basea na existencia de plataformas locais soberanas, tan soberanas que ás veces incluso son duais, hai máis de unha. Iso é formidable, é unha novedade que debemos explotar. Se hai unha cosa que define moi ben a todas as plataformas, na miña visión de observador, máis ou menos cercano, é a preocupación pola emerxencia social, pola igualdade. Eso está permanente en todas as actividades das mareas que coñezo, en todas. É formidable esa preocupación e nos revela como auténticos na defensa das maiorías sociais e das igualdades na sociedade. Pero non nos diferencia eso dos outros proxectos políticos presentes nas corporacións locais. Que nos diferencia deso? E iso debemos traballarlo ben. Que nos diferencia deles? Que nos diferencia en Marea do BNG, da Esquerda Unida, do PSOE? Do PSOE moitas cousas, claro. E dos outros, que nos diferencia? Pois eu creo que nos diferencia realmente a súa resignación e a súa impotencia. Non están para cambiar as cousas, se resignan con o traballo, co papel reducido no conxunto da sociedade, un papel reducido que nega o futuro. E creo que había que facer fincapé nestas cousas en Marea. E claro, non se pode facer fincapé se non logramos recoñecernos como un conxunto. Por iso a importancia da estrutura. Eu aí discrepo algo. Creo que a propia existencia e actividade e demanda das plataformas locais resolven esa atención. Sí que vai haber esa preocupación. Pero, que outra cosa nos debe diferenciar? Bueno, que nos queremos outros concellos. E vale con chegar aos concellos como somos para facer o traballo que queremos? Non, os concellos son unha célula do sistema que está montada para que non podamos facer todo o que queremos. Así que é esencial que alguén se ocupe de transformar os concellos, desde a financiación que falaba Manuel antes, hasta as competencias, hasta a autonomía local, etc., etc. E a participación das unidades locais nos proxectos comuns, que hoxe é moi difícil, como sabemos, isolar un término municipal das necesidades que representan en estruturas, en comunicacións, en planificación industrial, planificación do territorio, todo eso non está illado. Bueno, estou dicindo obvio, pero estou dicindo para que en Marea intente nesta campaña tamén establecer unhas liñas ideolóxicas que nos diferencian dos outros. Eso para min é esencial. E en Marea resolve eso. Afortunadamente estamos nun proxecto político con ideas claras. Debemos chamar a todo o mundo a actuar na base, nas localidades, creando as mareas e as agrupacións soberanas, de decisión soberana, de intervención local, pero que se recoñezan nun proxecto común. Bueno, unha reflexión. Sí, eu estou de acordo, pero vamos a ver, sí creo que a mellor hai que tamén ver as cousas de outro xeito, non? Respecto das túas palabras, non? Quer dicir, penso que é fundamental ter un proxecto coherente en todos esos ámbitos, non? Quer dicir, que dependen onde se modifican as competencias, onde se transforman os concellos, non en os concellos, sino en outras instancias onde se modifican as leis que permiten ter competencias ou permiten ter os recursos aos concellos, o que antes comentamos. Pero creo que no ámbito de diferenciación política creo que temos vamos, esa é a miña opinión, temos unha coherencia importante ideolóxica. Non creo que haxa grandes
distancias ideolóxicas entre mareas nestes momentos. Que dicir, eu podo explicar o caso de Pontevedra, onde no 2017 chegamos a un acordo co goberno municipal para unha renda municipal, unha renda básica municipal, e a día de hoxe, pois, esa renda está sin implantar en Pontevedra, non? Quer dicir, nos, 2016, perdón, sí, está sin implantar. Despois de darlle 20 voltas, informes, burocracia, sabemos perfectamente que o que precisamente non lles interesa algún é que se vexa a diferenciación. Eu non sei quen pode defender no ámbito da esquerda ou mesmo, que dicir, hoxe en día moita xente do PSOE, incluso unha privatización do servizo de agua por 20 anos, por 200 millóns de euros, como se está facendo en Pontevedra nestes momentos. Non sei quen o pode defender. Eu creo que nos temas esenciais das competencias municipais, pois a mellor podemos discutir unha cuestión de urbanismo, se fai dunha maneira, se tiene que haber un SU en un sitio, un solo urbanizable ou non, ou que dicir, se iso, cousas concretas, pero creo que nas liñas xerais non temos grandes conflitos, verdadeiramente, non? Será polo que sucedeu todo coa crise, con todo o proceso que sucedeu, pero aclarouse. Eu creo que estamos en condicións, verdadeiramente, de, se temos unha estrutura de conxunto, de non ter demasiados problemas para poder cambiar cousas. Eu creo que iso temos que aproveitalo tamén. Digo que quero mirar as cousas de outro xeito, porque non creo que teñamos problemas en poñernos de acordos todos en recuperar a xestión pública de certos servizos, que sexa posible, por exemplo, ou implantar as rendas municipais, en Pontevedra, que hai 17.000 persoas en risco de exclusión por pobreza. A ver, eu creo que en canto ás diferencias con outros partidos, se o miras sobre o papel, efectivamente, a veces non aparecen grandes diferencias, pero na práctica, claro, é unha cuestión de vontade política. E eu creo que aí é onde reside a forza de En Marea para poder transformar o país e para poder transformar os concellos. Perdón, que te interrumpa, pero entón non estamos falando de diferencias ideolóxicas, non? Pode ser diferencias políticas de outro ámbito, a ver como se organizativas ou de loita de poder ou de outro ámbito, pero non, eu creo que non nos termos que falaba Carlos de ideolóxicos profundos de discutir cuestións sobre un concepto. Eu creo que temos que tamén ter claro eso, non? En que ámbito se dan as discusións, se son de poder ou se son de como organizamos isto, como funciona, pois eso é unha cousa, e outra é se estamos porque se recupere a xestión pública dos servizos, por un urbanismo con outros criterios, e eu creo que nese ámbito non existen grandes diferencias, eu creo que non existen. Ahora, resultame curioso que nós pensamos que somos os diversos, os que temos máis diferencias a veces entre uns e outros, e ahora mesmo acaba de falar, antes falou, sei que Cristina tamén falou sobre a renda social municipal, en Lugo tamén levaron a proposta e non conseguiron que se levase a bo porto, aprobouse, pero non se fixo nada. En Pontevedra tamén se aprobou e non se fixo nada, e, sin embargo, en Ames aprobouse e está en funcionamento dende hai 8 meses. E o curioso, en Ames hai un tripartito onde están o PSOE e o BNG, o PSOE está gobernando en Lugo e aquí está gobernando o BNG. Entonces, ao parecer, os que teñen as diferencias son eles, e nós somos os que levamos as mismas propostas tanto en Lugo como en Pontevedra como en Ames, non? O sea, que me parece curioso e me pareceu algo que me interesaba salientar en este momento, non? Pero bueno. Querías falar tú, non, Moncho? 5 minutos e rematamos. Ten pedida a palabra Moncho e a ten pedida tamén Manuel, e se vos parece... Bueno, eu creo que do día de hoxe, a partir de hoxe, hai moito ruído alrededor de En Marea, demasiado ruído. E eu creo que eso, o que decía Xan, eu creo que ten razón, é para pensarse se utilizar o paraugas de En Marea ou quedar por libre, porque realmente, se o que se traslada de En Marea
a cidadanía. Ao final ruido, dispersión, un di unha cousa, outro outra. Entón, eso eu creo que é negativo para... E eu creo que dentro da propia dirección de Marea, tanto, non sei, na coordinadora, como no Consello, eu creo que todo este aspecto que non é xenerado por En Marea, sino por xente que participa do espazo, pero que non quere tumbar a dirección de Marea, así de simple, non? E quere ocupar ese lugar, non? Entón, eu creo que se está dando demasiado tempo a todo eso. Eu creo que agora hai que centrarse nas municipais e nas europeas. E hai que facer visible todo o bo precisamente que ten En Marea, sobre todo no plano local, pero es que eso, si algo pode describir a riqueza e as posibilidades de futuro político de En Marea, é o local, onde hai a maior diversidade, onde hai a maior grau de acordo de todo tipo, non? Entón, todo eso, eu creo que temos que deixarnos de apartar, e se hai debates, se alguén propón unha mesa de confluencia e fala unha semana da mesa de confluencia, non necesitamos falar unha semana, temos que dar unha mensaxe e xa está, porque o fundamental no que nos temos que centrar é en facer visible as riquezas que hai, tanto de Marea de Pontevedra, como de Lugo, como de todos os sitios, e iso é o que temos que facer. Por un lado, eu creo que cooperar as mareas, tanto non coñezo o recurso que hai de intranet, pero tanto nese como no aspecto presencial que se poida xerar, desde o punto programático, desde as mareas, tamén podemos aportar cousas, pero eu creo que, sobre todo, hai que dotar de recursos ao que a estrutura de En Marea, e eu creo que temos que ser conscientes deso, de decir, a ver, que necesitamos de En Marea, que persoal, que cartos temos que meter aí para axudar e potenciar as mareas. Que as mareas, en vez de notar que En Marea é un ruído, vexan todo o contrario tamén, non? Que o vexan en plano positivo. E iso será posible se a dirección dedica tempo políticamente suficiente a iso, porque claro, se te ocupas, se das reunións, isto queda os últimos 10 minutos, iso non vai quedar, non vai ter unha boa dedicación. E se, por outra parte, hai unha persoa, se estás ti indo dun lado para outro, soa, ou con moi pouca axuda, iso tamén é imposible de estar en todo e de que se vexa En Marea como colaborador leal e pluripotenciario. Entón, eu creo que temos que centrarnos e deixar ese ruído para outros e dedicarnos a isto. Pero para iso é necesario dedicar recursos tamén, non? Sí, bueno, dícenme por aí que temos que pechar xa. Eu 30 segundos, un pouco solo en resposta. Eu concordo plenamente contigo, tú tamén eres parte da dirección de Marea, eres membro do Consello das Mareas, e eu, dende logo, creo que a dirección está traballando nesa liña. Estas xornadas son xornadas de traballo, non para falar sobre nos mesmas e enredar sobre outro tipos de cuestións. Son as xornadas abertas, a participación de todo o mundo que se sinta dentro do espazo político, e efectivamente esa ten que ser a nosa clave. Si é certo que moitas veces os medios non lles interesa tanto o noso traballo, que o hai e moito, públicamente e en reunións e en colaboración a diario coas mareas locais e entre elas e demais, sino que lles interesan máis outras leas. Si concordo contigo no tema dos recursos, o sea, temos que facelos sacar o máximo proveito deles, dos recursos que temos,
e temos moitas cousas que mellorar e esa é unha delas, non? Tamén é certo que, como sempre, somos moi exixentes e temos que lembrar que somos unha organización moi nova, o sea, estamos todavía en pañales, pero efectivamente concordo con que debemos de maximizar eses recursos e dedicarnos a traballar, a compartir ideas e a tratar de mellorar a vida das persoas que un pouco no que estamos esta fin de semana afondando e creo que no bo camiño, non? Un segundiño, simplemente que me botan xa de aquí directamente. Ana, non me mires así, por favor, que me quedo sin palabras. No, é un pouco de pedagogía, vamos a ver. Cando eu falo de financiación autonómica, a mí me gustan, digamos, ver as realidades. Se hubiera máis xente, eu explicaba. É dicir, os estados europeos máis municipalistas son os estados escandinavos. Por certo, os que teñen maior nivel de desarrollo do estado de bienestar. Pero porque son municipalistas, porque os concellos, digamos, administran o 30% do gasto público. E iso foi porque hubo unhas leyes por arriba que cambiaron eso. Porque a mí non só me preocupa que fagamos mareas e cheguemos ao concello. A mí o que me preocupa é que vamos facer despois. E que, como fagamos moitas promesas e non cambiemos a lei, digamos, de financiación autonómica, non cambiamos o sistema de financiación, non vamos a poder facer eso. E outra cousa, e non o tomes como una visión personal. É dicir, neste país hai 316 concellos. Desos 316, 300 non poden facer renta básica, porque non teñen recursos. Non poden. E a mellor necesitan máis. Entonces, plantexémonos eso. Autonomía total das mareas locais. Pero como non tengamos un tratamento global, financiero e fiscal, acabouse. Temos que rematar. Totalmente de acordo. Temos que rematar. Bueno, moitas gracias por acompañarnos. Ahora facemos a pausa e voltamos ás 5 da tarde, porque se vos fiades polo plotter que temos aí, creo que poñía que era ás 4, pero é ás 5 da tarde, que antes ainda temos que baixar a comida co paseo ese a Lourizán. Moitas gracias.